estamos aquí na nosa grabación para finalizar unha etapa da nosa vida. Esta etapa non só nos serviu para aprender, senón tamén para saber que somos simplemente un curso, somos unha familia. Todo comezou en infantil, onde Lourdes guiounos nos nosos primeiros pasos. Falo por todos, Lourdes, cando digo que nunca te olvidaremos, nin a ti, nin a esa vocación e pasión que tes por a educación. Moitas gracias. Cando entramos a primaria, criouse a nosa familia. De novo comezábamos unha nova etapa xunto a miña. Foron 2 anos cheos de recordos. Como a bolsa azul, coas recompensas dos nosos pequenos logros e o fin de semana que abraza. En terceiro e cuarto de primaria tivemos a Rosario e a Aida, que aparte do temario ensinaronnos o que é a disciplina e a constancia. Ainda que anos despois esquecerías. Para finalizar esta maravillosa etapa, estivemos 2 anos con Unai e Xesús que fixeron as nosas clases máis amenas e divertidas. Sen darnos conta, outra etapa finalizaba. Que razón teñen os nosos pais? A vida máis que razón. Agora tocábanos comezar a última etapa no cole de toda a vida, a ESO. En primeiro e segundo tivemos algúns profesores novos, entre eles María José, que por si non o sabíades, o creí que e o pensei que son demais do currículo. Como esquecernos da María, a nosa matrícula, que sempre nos di que hai que estar focus e non o coche, e que cada vez que nos daba un exame nos motivaba a mellorar cada día máis. Moitas gracias, teacher. Foi un placer compartir estes anos e pausas para respirar e manter a calma sempre. Tamén falar de Sara, que fixo das clases de francés unha motivación para aprender os seus bloques e as súas riquísimas chocolatinas. Ela estivo sempre que a precisaba. Tamén queríamos agradecer a Mariví, que enchía a súa clase con alegría a súa pasión. De galego tamén queríamos agradecer a Leticia, que anda que só estuvo un ano, ensinounos a coidar e dar o valor que merece a nosa lingua. Como esquecernos de Rosa, que agora mesmo está sorrindo da mesma maneira que o fai cando se di que está sorpresa. O que nos di que non compres isto número... Bueno, xa perdíamos. E aínda que non este aquí, non podemos marchar sen nombrar a Estrella. A nosa tutora de 3 destes anos, Estrella, non só nos ensinou historia ou oratoria, senón a ser mellores personas e creer en nós. Por recordarnos, tamén queremos acordar algunhas anécdotas destes cursos, como cando les poñamos o borrador a Rosa para que non correra tan rápido, e non sabe de comunicar, para a maneira de contar. De cando Saloma e José viña con rulos a nosa habitación a cotillear era como unha rapaza máis, que en verdade sí que o era. Cando hai que adeantes finxiron unha pelea para darlle unha sorpresa ao profe Luís, ou cando pensamos que Manuel estaba finxindo o terceiro, pero de súpeto apareceu no borde de Barcelona e silla de rodas. E moitas máis que non se poden contar. Tamén queríamos darlle as grazas a un pilar fundamental deste pequeno logro. A nosa familia, que foi a que nos apoiou nas boas e nas malas, as que sufriron que lle pidiéramos unha cartulina o domingo á noite. As que quedaron facendo ese proxecto de naturales toda a noite para que puidéramos dormir. Por isto, moitas cousas máis, grazas. E agora, que xa estamos a rematar, queremos recordar que non só é o final dunha etapa, senón o comezo de outra nova. 4 anos que ao principio fixeronse eternos, cheos de cambios que agora parece que non duraron nada, o que daríamos por volver a ser clase unida nos presentes alumnos. E agora, con emoción nos ollos e gratitude no corazón, dicimos adeus a unha etapa que nos fixo medrar, que nunca esquezamos quen somos nin de onde vimos. Grazas por todo e ata sempre.